cando me falas, a tarde faz relucir, ven a noite cando ti calas, e outra vez vou dormir. Di o construtor Xosé Otero Pombo que a súa empresa réxese pola adaptación á contorna e por un compromiso de facer cidade actuando principalmente na rehabilitación de edificios industriais e espazos singulares. Intervencións sensibles para manter un patrimonio que queremos protexer. Otero Pombo anela que o galego sexa o idioma que represente a cada un de nós. É a lingua principal na que me criei, desde que teño uso de razón sempre me expresei en esta lingua, e profesionalmente na miña vida diaria o mismo, ademais estou nunha profesión onde a maioría do personal co que trato fala galego, e iso me facilita moito porque me desenvolvo moito mellor. Bueno, na vida profesional facilítame moitas cousas porque esta comunicación que falaba anteriormente é-me máis fácil, a veces hai giros, hai formas de expresarse que se cadra en galego non é o mismo que en outro idioma, e iso me facilita moito a labor, o sea que a veces hai frases, xiros que temos no noso país que son distintos a outra lingua, desta forma, xa digo, me facilita moitas cousas, e máis emocionalmente, en todos os sentidos, me é positivo, o sea, que non sei pensar máis que en esta lingua, maioritariamente é a que eu vexo que me movo moito mellor. Que non se tomara como algo particular, nin clasista, no sentido, nin que representara nin grupo en particular. Eu creo que o galego é algo que, por igual, nos pertenece a todos os galegos e creo que facer algo en sentido contrario a quen perjudicaría precisamente a nosa lingua.